Sanxenxo ten a 31 de decembro de 2017 unha débeda de máis de 6.300.000 euros. Durante o último exercicio, o goberno local conseguiu reducila en case 1,5 millón de euros. Nun almorzo informativo, o edil de Facenda salientou o esforzo que, segundo apuntou, leva anos facendo o executivo sanxenxino para reducir a débeda. Siempre el Concello de Sanxenxo ha tenido siempre como una fama de alarmismo, de que siempre estaba endeudadísima, de catastrofismo, y bueno, y como podéis ver en las series, nunca en ningún momento que el tope máximo que permitía la ley antes del 2011 era el 75, el 110%, nunca se pasó del 75%, y hoy a partir del año 12 lo que máximo permiten es el 75% y se lle podría llegar al 110, pero previa autorización. Como podéis ver, no en ningún caso y en las peores situaciones que tuvimos, que me parece que fue en el año 13, pues llegó, me parece que al 72%, y este año lo cerramos con un 37%. O Concello tamén mellora outro indicador, o remanente de tesourería, que indica a liquidez da que dispón o municipio. Sanxenxo rematou 2017 cun remanente que supera os 2.400.000 euros. Guisasola aproveitou para salientar a súa evolución. Si partimos del año 2011, pues llegamos a tener un remanente negativo de menos 7.300.000 euros y hemos pasado por una serie de medidas que hemos tomado a partir del año 2012 y hemos conseguido revertir la situación y podemos decir hoy que en este sentido pasamos a ser un concello que tiene positivo este remanente con más de 2.450.000 euros. O concelleiro explicou que estes fondos permitirán levar a cabo novos proxectos. Se puede dedicar a financiar modificaciones presupuestarias para nuevos proyectos o para ampliar modificaciones presupuestarias de proyectos que ya están ejecutados o en previsión de ejecución si tienen mayor coste, o créditos que ya estaban aprobados del año anterior y que aún no han sido ejecutados esas obras o esos servicios y poder ejecutarlos a cargo deste remanente. O edil tamén apuntou que non descarta posibles modificacións do plan de axuste que está en vigor no municipio dende o ano 2012, sempre e cando os ingresos e os gastos se manteñan. Ademais, segundo avanzou, está previsto que antes deste verán se convoquen ata unha ducia de prazas municipais entre novas e vacantes pendentes.